Cuanto más se apoye a las artes inclusivas, a la diversidad en general, será un enriquecimiento para todos, para la ciudad y para el mundo. Este festival o que aporta á cidade da Coruña, para nós o máis importante, é o poder facer difusión da nosa lingua, da lingua de signos. Porque as persoas xordas queremos derribar as barreiras de comunicación que aínda existen na nosa cidade. Que es moi bonito hacia el público. Y la expresión de cualquier tipo de persona, de cualquier tipo de capacidad. Para Repsol, la integración debe abarcar todos los ámbitos. Y si bien algunos, como son la educación o el deporte, están más presentes, no ocurría tanto en el ámbito cultural. Festival, sin lugar a dudas, nos ha dado esta oportunidad. É unha oportunidade para ver cosas moi diversas e moi interesantes, inclusivas, pero ademais diferentes. Sensibiliza, normaliza, e a inclusión sempre é un punto sempre positivo. Es algo importante que tantas entidades podamos colaborar en un acontecimiento cultural, ¿no? Y la Sociedad Filatélica de la Coruña está encantada de poder participar en el festival. É importante que a xente que está facendo ese esforzo por mellorar os proxectos cada ano e incorporar dentro das entidades culturais esa parte social, que vexan que efectivamente ten sentido, que o que se está producindo é algo que a xente valora e que compensa seguir facéndolo e seguir mellorando. A nosa experiencia de poder traballar con un colectivo que apenas coñecíamos, como é a xente que ten o trastorno do TDAH, que é o déficit de atención e hiperactividade. Era a primeira vez que nos achegábamos a, bueno, que facíamos algo deste tipo, foi unha experiencia verdade maravillosa. Igualdade na diversidade, digamos, non? Para min é a única igualdade que pode existir. A cidade non está diseñada, nunca se diseñou nin se pensou para a diversidade. Coloca o foco de atención nun diseño de cidade e na vontade de cambiar ese diseño. Aporta, creo, poner una semilla muy importante para que realmente la inclusión en el futuro sea verdadera. Quiero decir que cuando ya haya inclusión verdadera, que no haya falta, ¿no?, de organizar cosas específicas. Lo que nosotros ofrecemos es música clásica, orientada a todo tipo de público que pueda disfrutar de ella, no tanto en una sala convencional sentada y sin poder experimentar la música con plenitud, sino de otra forma, más abierta y más natural. Non só o festival, sino en todo o proxecto de cultura inclusiva, o que aporta a oportunidade a unha xente, a un público, a unha población que normalmente non accede a temas como o de DJ que facemos nós, nos abre a oportunidade para que nós os conozcamos, eles compartan súas cousas a través da música, da poesía. Eu creo que é unha oportunidade para que eles podan pois amosar todo o que aprenderon, todo o que poden facer e é como un escaparate moi importante para eles e eles de feito están super ilusionados por vir hoxe aquí. Se eu estou na túa terra e tú estás na miña terra, todo é un caos, todo. Os humanos temos pés para camiñar. Non nacemos para estar quedos. Temos que percorrer camiños, vales, montañas, surcar os mares e ficar alí onde creemos que temos chegado ao noso lugar. E se non cabedes? Sempre hai sitio. Estamos nunha cidade con bastante actividade cultural, pero que quizáis lle faltaba eso, que as entidades culturais tivesen esta nova inquedanza, non, pola diversidade e ver como se pode participar e producir cultura e arte tamén desde a diversidade.